Sí, moitas gracias, señor presidente. Señor Núñez, hai 15 días propuxémoslle, con esa retranca que a vostede tanto lle gusta, que nomease a Jordi Évole deputado honorario deste Parlamento, a ver se así tiñamos máis sorte e as preguntas que vostede non lle contestaba a oposición, polo menos lles contestaba a ese xornalista. A ese xornalista, porque os xornalistas e as xornalistas do noso país non teñen mellor sorte que os grupos da oposición. E non a teñen porque a mesma semana pasada vostede lles dixo que non tiña categoría para contestar as súas preguntas e para darlles explicacións, se non eran simplemente membros de xornalismo que tuvesen programas de televisión en Madrid. Estabanlle preguntando por algo moi sinxelo de contestar, e era que delegado de goberno lle dera vostede a información, que delegado de goberno lle dera vostede as fotos que tiña con Marcial Dorado. A pregunta é ben fácil. Pode vostede contestala aquí se o desexa, e pode contestala porque, ademais, os servicios xurídicos da Cámara dixeron nun informe que emitiron onte que vostede podía contestar cousas diferentes das preguntas que lle se fixesen. Polo tanto, está perfectamente legitimado xurídicamente para facelo. A vostede faltanlle explicacións e sobralle indiferencia, e por iso isto deberá cambiar desde este momento nesta mesma Cámara, porque nos debe moitas explicacións. Para empezar, tamén outra pregunta que quedou no aire outro día, se vostede se iba a disculpar ou non por ter chamado a todos os galegos e a todas as galegas contrabandistas, porque foi algo que fixo tamén nun medio de comunicación e que na Cámara, sede da Soberanía Popular de Galicia, debería de vostede explicar. Seguramente non quixo decir eso, seguramente non o quixo decir, seguramente non. Pero se foi así, deberá vostede explicarlo, deberá vostede, nese caso, rectificar ou ratificarse, o que vostede escolla. Ten vostede moitas preguntas que deixase contestar, moitas preguntas. Vimos aquí a preguntarlle por un clamor cidadán que se expresa nas rúas, moitos clamores últimamente, entre eles o clamor pola igualdade. O clamor pola igualdade de milleiros de mulleres que saliron o 8 de marzo a manifestarse pola igualdade entre mulleres e homes. Vostede mofouse da folga que iban facer e elas contestaronlle a vostede e a todos que son como a vostede que non hai nada que poda parar hoxe en día a igualdade das mulleres e que había ademais moitos motivos para clamar pola igualdade. Para empezar, unha fenda salarial do 29% entre mulleres e homes, a seguir por uns teitos de cristal que impiden que xente como investigadoras como María de la Fuente non podan seguir a súa progresión científica polo simple feito de ser máis, que ademais reclamaban non ser invisibilizadas por máis tempo durante os coidados familiares e ademais reclamaban tamén poñer dunha vez por todas fin a todas as violencias machistas e a toda a complicidade machista. E que está facendo o Partido Popular, que fai vostede para acabar con esas situacións de desigualdade? Porque suprimiu, aínda non fai nin 2 meses, os servizos de atención psicolóxica nos xulgados do noso país para as vítimas, utilizado no 95% polas vítimas de xénero. Por que o ano pasado vostede encubriu actitudes como a de Baltar, que todas e todos escoitamos nos medios de comunicación, como ofrecía un posto de traballo na Deputación a cambio de sexo? Vostede non ten opinión e a vostede só lle resulta indiferente na loita pola igualdade que as mulleres e homes deste país manifestaron. Máis cómodo preguntando que contestando. Pero esta é a sesión de control ao goberno, polo tanto, nos preguntamos e vostede contesta. Pode non contestar, pero non se disculpe e non se esconda detrás das súas propias preguntas para non contestar as que lle facemos nós. Dice vostede que non lle facemos ninguna pregunta. Aquí lle vai unha pregunta ben clara. Que delegado do goberno ou co membro da delegación do goberno lle pasou vostede a información do sumario das súas fotos con Marcial Dorado? Tan frágil ten vostede a súa memoria que non pode contestar esa pregunta? Non sabe a resposta ou non quere dar a resposta, pero hai unha pregunta ben clara, verdade? E está formulada. E, ademais, os servicios xurídicos da Cámara dicen que pode contestala sin ningún problema, que non existe ningún tipo de incompatibilidade co regulamento en que vostede conteste iso. Tamén vostede pode contestar, porque lle fixo unha pregunta ben clara, se vostede ratifica ou rectifica as súas palabras onde chama contrabandistas a todas as galegas e a todos os galegos. É unha pregunta ben clara que podería ter unha resposta ben clara, ratifico ou rectifico. Polo tanto, é ben sinxelo.
É ben sinxelo, se vostede non o quere facer, será porque está incómodo contestando as preguntas. Cando falamos de explicacións, sí, pedimos explicacións por moitas máis cousas, derivadas da súa posición como xefe do Executivo e de presidente do Partido Popular. Claro que o facemos. Non lle gusta que lle preguntemos por determinados casos? Preguntémoslle por outros, porque afortunadamente o Partido Popular de casos anda sobrado para que nos lle preguntemos. Por exemplo, caso Campeón, foi condenado fai apenas 2 meses un diputado do Partido Popular que non se sentaba lonxe de onde está hoxe vostede sentado, por prevaricación. Aínda vostede non nos deu a súa opinión sobre o tema. O alcalde de Palas está condenado por prevaricación e por acoso á secretaria do Concello e sigue hoxe de alcalde gracias ao apoio do Partido Popular e os seus concelleiros no Concello de Palas de Rei. E non me dá igualdade da que vostede dixo tomar nota das manifestacións do 8M. Vai vostede facer algo para mudar esa situación? Gracias, señor presidente. Gracias, señor Villares.